e benvidas de novo a miña canle. Chámome Rafael Fernández Louro e son profesor de idiomas. Que tal? Como estades? Estamos no outono e neste vídeo trago a lectura dun texto sobre o magosto e o samaín na Galiza. O outono na Galiza é máxico. Agardo que vos guste. Imos aló. Magosto e samaín, o outono máxico na Galiza. Cando chega o outono, Galiza énchese dunha recendo especial e muda de pel. O verde intenso do verán comeza a tinguirse de ocres, dourados e vermellos. O aire vólvese fresco, as follas bailan nos camiños e as tardes encóllense pouco a pouco. As néboas baixan polos vales e o cheiro a terra mollada énchese de memoria. É unha estación de cambio, de luz dourada e de lumes acesos, de recollida, de lembranza e de celebración, que convida ao abrigo, á casa e á conversa. Mais tamén é tempo de festa, de lume e de comunidade, porque o outono galego non é só un paso do tempo, é un encontro coas nosas raíces. Non é un final, é un comezo diferente. É un intre no que a xente se xunta para celebrar a vida e lembrar os que marcharon. Nesta época, dúas festas tradicionais reúnense para dar sentido ao que somos, o magosto e o samaín. Dúas festas irmás que garden o corazón da nosa cultura, nacidas da terra, do lume e da alma dos levanceiros. Dúas caras da mesma moeda, o lume e a néboa, a vida e a memoria. O magosto é unha das celebracións máis queridas da Galiza e probablemente a festa máis popular do outono galego. O magosto é lume, amizade e sabor a outono. Celébrase desde tempos antigos, arredor do 11 de novembro, coincidindo coa festividade de San Martiño. Nese tempo, os labregos recollían as últimas colleitas, o millo, o viño e, sobre todo, as castañas, un dos froitos máis humildes e valiosos. Durante séculos, a castaña foi o pan dos galegos, alimento básico nas aldeas galegas, antes mesmo de que o millo ou a pataca chegasen das Américas. As familias vivían grazas aos soutos, auténticos tesouros, bosques de castiñeiros que hoxe aínda cobren as ladeiras do Caurel, de Tribes, de Manzaneda, do Incio ou da Allariz. O seu froito alimentaba, a madeira quentaba e as follas servían de cama para os animais. En moitas comarcas galegas segue sendo un recurso esencial. A provincia de Ourense é unha das principais produtoras de España e cada ano exporta toneladas de castañas a Portugal, Francia ou Xapón. A recuperación dos soutos tradicionais e o cultivo ecolóxico fixeron da castaña un produto de calidade, con denominacións de orixe e ferias dedicadas a ela, como en Folgoso do Caurel, Ríos ou Quiroga. Cando se recollía a colleita, o pobo agradecía a terra o seu agasallo con lume, viño e festa. As castañas cocíanse cocidas, asadas ou secábanse no sequeiro para durar todo o inverno. O magosto serve para lembrar o valor deste froito humilde que une economía, tradición e cultura. Un símbolo de identidade galega tan sinxelo como poderoso. Ninguén sabe con certeza de onde ven a palabra magosto. Algúns din que procede do latín magnus ustus, gran lume. Outros que é herdeira de antigas festas celtas de final do verán, o culto do lume e a colleita. Sexa como for, o magosto é unha celebración do lume e da abundancia, unha maneira de dicir grazas á terra e de despedir o tempo das colleitas. Antigamente, os mozos do lugar ían ao monte recoller leña seca. En algún prado ou na eira facían unha gran fogueira. Mentres o lume se acendía, as mulleres preparaban cestos cheos de castañas e viño novo. Non había mesa ni mantel, só amizade e risas ao redor do lume. As castañas asábanse sobre brasas, con coiteladas na pel para que non rebentasen. E cando se abrían, o seu cheiro doce e quente enchía o aire. O viño corría de man en man, as gaitas e as pandeiretas marcaban o ritmo, e os contos e as coplas facían esquecer o frío. Era tradición mancharse a cara coas cinzas do lume, un xogo que aínda hoxe perdura en moitos magostos.
Dicíase que traía sorte e afastaba os malos espíritos do inverno. Hai quen di que cada castaña asada representa unha alma que se libera e que o lume do magosto serve para quentar tanto os vivos como os mortos. Por iso, o magosto é tamén un ritual de unión coa terra e coa memoria. É festa, pero tamén é agradecemento, lembranza e comunidade. O lume é o centro da festa, reúne, purifica e simboliza o paso do tempo. O fume das castañas que soben cara ao ceo é, din, o camiño que seguen as ánimas dos antepasados. Reúnese a viceñanza arredor dunha fogueira para asar as castañas, abelas coas mans e comelas mentres o viño novo, o mosto ou a sidra quentan o corpo. Non hai un magosto igual a outro. En Ourense celébrase un dos máis coñecidos, declarado Festa de Interese Turístico da Galiza. Nas rúas, nas aldeas, na eira, nos montes de Monte Alegre ou nas beiras do Miño, centos de persoas reúnense para asar castañas e brindar polo San Martiño con gaitas, chourizos e viño novo. A cidade énchese de música, de cheiro a leña e de xente que canta e baila. En moitas escolas, os nenos fan o seu primeiro magosto, aprendendo así a tradición dos seus maiores e cancións e xogos tradicionais, mentres mestres e pais contan lendas antigas ao redor dun pequeno lume. No Courel ou en Trives, os magostos fanse nos soutos, entre árbores centenarias que semellan gardiáns doutros tempos. Cada familia ten a súa historia. Hai quen lembra ir de pequeno co avó recoller castañas no monte, ou quen conserva o costume de guardar algunhas para cocelas o día de Nadal. En moitas aldeas, o magosto era tamén o momento no que os mozos e as mozas se coñecían mellor, entre risas e bailes, mentres o lume lumaba os rostros. Moitos namoramentos comezaron así, cun puñado de castañas e un sorriso tímido. Mas cando se apaga o lume das fogueiras, a néboa baixa dos montes e chega outra noite, envolta en misterio. Chega o tempo do Samaín. O Samaín é unha das tradicións máis antigas da Galiza, herdeira directa do mundo celta. A palabra Samaín vén do galeico Samhain, que significa fin do verán. Para os povos celtas, o ano dividíase en dúas metades, a luminosa, que remataba en outubro, e a escura, que comezaba o 1 de novembro. Era o momento no que o sol se afastaba e o inverno traía o silencio. Hai máis de 3000 anos, os povos celtas celebraban nesta noite o comezo do inverno, un tempo de escuridade, no que creían que a porta entre o mundo dos vivos e dos mortos se abría. Era a noite na que os espíritos antepasados, as almas dos defuntos, regresaban aos seus fogares. Para recibilos, os vivos acendían fogueiras para guialas e protexerse. Deixábanse luces nas janelas e ofrenda nas portas. E para afastar os espíritos travesos, tallábanse nabos ou cabazas con caras misteriosas e colocábanse velas acesas no seu interior. Era unha noite de respecto, na que se lembraba os antepasados e se pedía protección para o inverno. Unha ponte entre os que estamos e os que xa non están. Un recordo de que todos formamos parte do mesmo ciclo. Na Galiza, esta tradición sobreviviu en contos e lendas, como da Santa Compaña. Esa procesión de ánimas que percorre os camiños na noite, levando unha luz e un silencio que conxela o sangue. As súas luces e cánticos son aviso e misterio, símbolo dun pobo que senta a presenza do máis alá. A compaña representa o medo á morte, pero tamén o recordo dos que nos precederon. Unha metáfora perfecta do Samaín, a fronteira difusa entre os dous mundos que por unha noite se rozan. Co paso dos séculos, o Samaín mesturouse coas celebracións cristiás do Día de Todos os Santos e o Día de Defuntos. Moitas das súas tradicións viaxaron a Irlanda e despois a América, onde acabaron transformadas no famoso Halloween. Mas na Galiza, o Samaín nunca desapareceu del todo. Nas aldeas, seguíase poñendo unha vela nas xanelas
para guiar as almas. Os nenos facían calacús con nabos e contaban historias de medo arredor do lume. Nas últimas décadas estáse a recuperar esta tradición ancestral con forza. A partir dos anos 90, moitas escolas e asociacións culturais comezaron a recuperar esta tradición como un xeito de reivindicar o noso propio patrimonio. Hoxe, prácticamente cada vila galega celebra o Samaín con cabazas talladas, obradoiros, disfraces e desfiles, contacontos, roteiros de medo, concertos e moita imaxinación. Nos colexios, os nenos aprenden que o Samaín é moito máis que un Halloween. É unha festa galega, antiga e chea de simbolismo. En Cedeira, en Ferrol, en Ribadavia ou en Lugo, as rúas énchesen de luces e sombras, e o Samaín convértese nunha festa colectiva, na que o medo e a festa van da man, como sempre fixeron. O lume, as luces e as sombras seguen a unirse nesta noite de outono, e cando o vento sopra entre os carballos, semella traer bellas voces, lembrándonos que non estamos sós nesta terra de misterio. O magosto e o Samaín parecen diferentes, mas en realidade comparten a mesma alma. Un é lume e risas, o outro néboa e silencio. Ambos chegan co final da colleita, celebran o cambio de estación, a unión entre o visible e o invisible, a gratitude pola colleita e a lembranza dos banceiros. Ambos usan o lume como símbolo, e ambos falan da vida e da morte, da comunidade e da memoria. Ola. No magosto, o lume quenta e une. No Samaín, a luz guía e protexe. Son festas irmás. A unha celébrase co riso, a outra co silencio. Mais ambas falan do mesmo, da vida que continúa, do paso do tempo e do vínculo que nos mantén xuntos. O magosto celebra o que temos, o Samaín lembra o que perdemos. Xuntos, axúdannos a comprender o ciclo natural das cousas, a necesidade de agradecer, de compartir e de lembrar. Por iso, en moitos lugares da Galiza, magosto e Samaín mestúranse na mesma fin de semana. Hai castañas, fogueiras, cabazas, música e contos de medo. É o outono galego na súa esencia máis pura. Unha noite de fogueira e castañas, e outra de velas e oracións polos defuntos. O lume do magosto e a luz do Samaín son, en realidade, o mesmo lume, reflexo da nosa historia e da nosa alma. Na Galiza, ningunha festa se entende sen a familia. O magosto é unha oportunidade para xuntar xeneracións. Os avós contan historias, os pais preparan o lume, os nenos corren coas mans cheas de castañas. Cada familia ten o seu ritual. Uns fan o magosto na casa, outros van ao monte, outros á praza do pobo, onde todos levan o seu puñado de castañas para compartir. E no Samaín, os máis pequenos aprenden a tallar cabazas e a escoitar as lendas da Santa Compaña, mentres os maiores recordan as vellas e tradicións que non se deben perder. Así, entre lume e cabazas, a Galiza construe o seu outono en familia. Nos últimos anos, tanto o magosto como o Samaín volveron ás rúas. En Ourense, o cheiro a castañas asadas mestúrase coa música tradicional. En Vigo, Compostela ou A Coruña celébranse desfiles e feiras temáticas. En vilas como Ribadavia, O Barco ou Cedeira, a xente decora as rúas con luces, calacús e símbolos celtas. Hai concursos de cabazas, magostos populares, roteiros de lendas e música ata madrugada. A tradición galega mestúrase coa creatividade contemporánea e o resultado é unha festa viva, popular e inclusiva. O outono é, na Galiza, un tempo máxico e de contrastes. O lume e a néboa, a risa e a saudade, a vida e a morte, tócanse e confúndense. Un tempo no que a terra repousa, no que o lume e a néboa se dan a man, e no que o pasado e o presente se confunden nun mesmo recendo a castaña e leña húmida. Estas festas recordan
quen somos e de onde vimos. Ensínanos a celebrar o que temos e a lembrar o que xa non está. O magosto e o Samaín son recordos dun pasado que segue presente. Unha mostra de que a nosa cultura non se perde, transforma, evoluciona, respira e segue a latexar. Cando miremos o lume dun magosto ou vexamos unha cabaza acesa no Samaín, pensemos que esas luces tamén son faros da memoria, que unen xeracións e manteñen viva a nosa cultura. Cada vez que unha castaña estoupa no lume, cada vez que unha cabaza se ilumina na noite, estamos honrando séculos de historia, de crenzas e de emocións compartidas. Porque na Galiza, cada outono é unha pequena viaxe no tempo, un encontro co misterio, coa comunidade e coa identidade dun pobo. E mentres o vento sopra polos soutos de castiñeiros e a néboa cobra os camiños, a Galiza fala en silencio. Fala coa lingua do lume e das ánimas, coa lingua do corazón. Entre o lume e a néboa, entre o riso e a lembranza, a Galiza celebra o seu outono máxico. O noso corazón lembra que por moitos séculos que pasen, as tradicións seguen vivas. Como o lume do magosto e como a luz eterna do Samaín. Porque aquí, no fin do mundo, cada outono é unha ponte entre o ceo e a terra, entre o que fomos e o que seguimos sendo. O outono galego é máxico, eterno e noso. E mentre exista un lume, unha castaña e unha cabaza acesa, seguiremos celebrando o magosto e o Samaín. Seguiremos celebrando a Galiza. Como di un vello refrán, polo San Martiño faise o magosto con castañas asadas e viño ou mosto. E ben, este foi o texto. Agardo que fora de voso gusto. Feliz outono, feliz magosto e feliz Samaín. Adeus, ata o próximo vídeo. Adeus.